Padre andaba en un serradero en Montellos e después hubo problemas de salud de él, bueno, cosas. Y se vino pa casa y empezó a andar en la tierra de jornalero. Y mi madre iba con... Ti sabes o que é o toxo? Iba con feixes de estrume a Betanzos, e ten ida cinco veces. Eso cuando yo era niña. Había los hombres trabajaban fuera de casa, o sea que los hombres eran mi padre, nosotros éramos cuatro mujeres y tres hombres. Los hombres eran más jóvenes, yo era la mayor. Pois na casa de meus abuelos, como o meu abuelo era zapateiro, traballaba de zapateiro, el, aquelo era o seu choio e non se preocupaba de máis nada. Entonces a ama de casa ou a jefa de casa era miña abuela. Ela era a que levaba todo da casa, máis o de fora, que tamén traballaban nas leiras e no que había que facer todo. E a señora traballaba fora, amais traballaba, facía as cousas da casa. E foi costureira, e traballou moito tempo por fora, e despois, pois, na casa. As mulleres antes facíamos todo o da casa, os homes non axudaban a nada. En cambio agora os homes traballan como as mulleres na casa todo o que fai falta. Eu nunca fun traballar afora, sempre fixen as labores do hogar. Pero eu criei as miñas fillas sin axudarme o meu home. E facer todo tamén, todo o labor que había nunha casa. Empecé a traballar aos 8 anos. Pola mañán iba á escuela, cando iba, e iba a cuidar un neno alí, que ibas pa cuidar un neno, pero iso era unha mentira. Ibas a pastar as vacas, carretaba a agua, bueno, facías o que había que facer. E despois fun ca leiteira á Coruña. No rural, pois no rural facíamos de todo, íbamos á leira como os homes e despois chegábamos á casa e tiñamos que facer o da casa, de comer e fregar e facer todo. E nada máis, de fora facíamos de todo, de todo. Traballei toda a vida desde nena, porque na nosa casa se traballaba moito aquí, que ben o saben as veciñas. Tiñamos bois, vacas, todo bicho viviente, éramos carreteiros, había que carretar a auga pola mañán ás 6 da mañán do campo, que non había traída, pola mañán á noite, despois eu iba a traballar a carretar abaixo da Atocha aí na Sapeira, aos do miño da Rúa Nova. Eu tiña 13 anos e tiña 50 pesos naqueles tempos á semana. Unha chamaba as vacas e o outro araba. E logo. E despois íbamos ao río lavar a mediodía, os homes dormían a siesta. E eu quería ir a costureira e non me deixaban. E eu facía muñecas e trapos e facía cousas e así salín o que salín. Dicen si las mujeres trabajan, pues tienen independencia. Por supuesto. Una persona que trabaje tiene otra independencia, no tiene por qué depender de nadie. Y en mi caso, pues toda la vida trabajé. Un empleo ayuda a tener independencia. Yo sí, por supuesto, porque lo he heredado ya de mi madre, siempre nos lo aconsejó, debido a que ella, pues en aquellos tiempos, solo trabajaba la tierra. Y gracias que mi padre cortaba el pelo, era un semibarbero y tenía algún dinero. Y ella, si venía a Betanzos, pues tenía un dinero para llevarle unos plátanos a sus hijos o a comprarles unas mudas o algo. Y entonces así fue arreglando su vida. La competencia de colaborar cambió, pero el 100%. Mi marido en su día no sabía ni encender el butano, ¿vale? Ni nada, ni cocinar, ni nada. Ahora, cuando tuvimos dos hijas, eran pequeñas, y me llevaban el coche a la puerta del médico y decía: sube tú que a mí me dan pena. Y yo le decía: no, yo me pongo súper contenta, pero claro, alguien tenía que llevarlas, alguien tenía que... Vete tú al colegio, que son monjas y es mejor que hables tú. Bueno, esa labor me tocó a mí más, incluso trabajando yo fuera de casa. Pero hoy por hoy, hoy en día, que nunca lo creí, tiende la ropa, hace las tortillas, hace el caldo. Los trabajos, pues sí, hoy en día son camioneras, son guardias civiles, están en la política. Esto cambiou. Porque agora as mulleres traballan, cotizan pa elas, teñen a súa independencia, si fai falta unha cousa se compra, eso non quere decir que se anulen os maridos, no, sino que simplemente hai que facelo, se fala, dá igual, quen poña o diñeiro que non o poña porque é unha masa común para todos. Pero pódese saber que ti te a túa palabra sirve como a dos demais. Ti podes conducir, ti podes dicirlle a un fillo isto ou aquelo, para todo. Existe de iguales los salarios de los hombres, que las mujeres pueden hacer los mismos trabajos que los hombres, que salen en la televisión y en la radio y todo, que no, que los hombres por ser varón pueden hacer trabajos, las mujeres también están preparadas para hacer cualquier trabajo. Hai certos traballos que aínda como que están un pouco as mulleres un pouco desprotegidos, ben sea por forza ou porque non queren. Porque se é pa oficina moi ben, pero se é destos dos de fan camiños en esas historias, a nivel de ir pa fora o técnico, me levan máis pronto os homes, por exemplo, que as mulleres. Nos queda por conseguir a las mujeres algunas cosillas que otras. Para mí las más importantes es que los hombres sepan que somos iguales a ellos, que tenemos los mismos derechos y que los salarios se acomoden exactamente igual a los de ellos, porque esto é unha peniña.